Cierre para agradecer al museo y esto es en directo. Ahora. Barcelona, de que foi un mestre de toda a gran xeración de fotógrafos catalanes que hubo nos anos 70. Dito eso de Miguel, eu diría, podería decir moitas outras cousas, como que creo que dirixeu a revista Arte e Parte